cando toco este tema e me chegan mensaxes, esas ideas de ter muerta, todo isto, non? De que eres unha persoa despreciable. Sempre hai un momento como hoxe que acordo e teño unha sensación de irrealidade espectacular. E eu vivín nesa sensación de irrealidade polo menos 2 anos. 2 anos. Nunha especie de tema mental de é certo, non é certo, que pasa aquí? E eu tiña un primeiro testemunho, unha persoa que era a única persoa que a que eu falaba disto. É unha persoa coa que non falo xa hai uns anos. E ainda con todo gardo un momento que estábamos dando unha volta e íamos falando disto e sei o que dixo el, que parecía unha persoa máis consciente que a min disto. Mas esta persoa puxose á sombra desas bandeiras que ondean as persoas que me queren morta. Isto foi super impactante para min. Pensei moito, eu paso moito tempo soa pensando, en silencio, pero eses 2 anos pasei moito tempo soa, máis aló do físico ou da soidade. Moito tempo é difícil de explicar, pero nun sentir de isolamento, por iso comecei a falar de exilio, ese exilio interior, é dicir, eu estou no mundo, mas non estou no mundo. O mundo é un lugar hostil para min. Eu vivo en Carballo, que está gobernado pola esquerda galega, polo BNG, e eu podía ver como a sociedade, non? Abrazaba todo isto, é unha ruptura absoluta coa pertenza. Unha ruptura que existe, este non é o meu lugar. Carballo non é o meu lugar, Galicia non é o meu lugar, porque aquí todo isto entra a través do movemento galeguista, non? Que eu tiña esa pertenza, de eu pertenzo a algo máis grande. Galicia é diferente, temos lingua, temos cultura, e hai algo grande que nos representa e que nos dá voz. E entro así como nunha irrealidade. Eu, por exemplo, pensei nos suizos de Salem. Arthur Miller escribe O Crisol, en inglés, As bruxas de Salem, para falar diso que pasou, onde, ao mellor, 300 persoas foron xulgadas, foron executadas case 20 persoas, a conto dunha crenza de que practicaban bruxería. E isto non era certo. Mas toda unha comunidade criou isto. Hai pouco comprei El péndulo de Foucault, de Umberto Eco. Isto fálanos do mesmo. Como, apoiado nas teorías de Foucault, como unha comunidade, un pobo, pode creer algo, se chega, por exemplo, e isto é unha chega da psicoloxía do século XX, dunha autoridade a que non podemos desacatar. Arthur Miller foi acusado de desacatar, de desacato. Todo cadra e de todo temos historias. Este caso é ficción. O de Arthur Miller é ficción, pero baséase nalgo que si pasou. Temos o que pasou en Alemanha, a Alemanha nazi. É o que nos di Hannah Arendt,
non eran persoas malas. Só eran persoas que non tiñan a capacidade de pensar ou de enfrontar e poñerse como comunidade e dicir, mira, isto non. E daquela, todo pode pasar. Podemos, esa é a achega da psicoloxía do século XX, podemos manipular a toda unha comunidade para creer nalgo que pode resultar absurdo e que isto teña consecuencias terribles. E este é o caso. Consecuencias terribles. Eu son unha ninguén. Ante algo así a nivel mundial non podo victimizarme. Pero desde a propia vivencia, eu, por exemplo, aparte dese sentimento de exilio que teño, que eu condicionei a miña vida para sempre por posicionarme na defensa das nenas, na defensa da verdade, de que as nenas e as mulleres temos que ser nomeadas por unha realidade biolóxica e tamén política. Condicionei a miña vida. E con todo son unha ninguén, pero eu condicionei posibilidades laborais. Na mediana idade, condicionei a miña vida para sempre. Condicionei o meu círculo social, a miña pertenza. Eu teño que vivir no mundo como unha apátrida, sen un lugar. Daquela hai días como hoxe que me levanto e penso, nestes anos do 2022 para aquí, xa vos lo dixo unha vez, todo non se pode contar. Pero a peaxe foi grande, está sendo grande, e non confío en deixar de pagala. Non confío en que un día esta sensación que algunha vez si tiven, isto vai pasar e xa está. A xente vai dicir, hostia, Patiño, erramos. Pero non. Isto tampouco vai pasar. Por iso, a veces falo de cousas máis banais ou non banais, pero, bueno, porque sí que sinto que ou seja, tocoume vivir unha vida que me nega aquilo que me permitiría ser realmente plena en sociedade, non? Por exemplo, a pertenza. Ese paisano, que era como o meu primeiro testemunho, el, da maneira que actuou e o que fixo, demostroume o que pasa a nivel social. Por iso digo o micro no macro. Esa persoa, se vos falarades con ela por aí, é unha grande admiradora de Castelao. Grande, galeguista non, porque é de la gallegidá, pero enténtase. La gallegidá vese despois. E doutros disidentes políticos, por exemplo, que di, estas lecturas, este autor marcoume na vida. E demostroume o que pasa a nivel mundial, unha única persoa. Dá igual os valores que ti teñas. Cando a presión social é grande, se ti non tes estructura interna, ese valor, voulle chamar valor, simplemente vas abandonar a verdade e colocarte, e isto podémoslo ver en calquera destas obras, non? Ali onde
só con estar ali se demostre que ti és dos vos. E isto pasou e está pasando a nivel mundial. E eu seguir dicindo estas cousas para min é importante. Non por min, eu non gano nada con isto, ao contrario, eu perdo con isto. Pero creo que é unha verdade que necesita testemunhos. Oxalá nacese noutra etapa histórica, nunha das de remanso, e vivir plena, pois, non o sei, e, por exemplo, en Galicia, poder vivir, non, un movimento político real de, non sei, brillante en canto a lingua, a cultura, e así. E non digo porque houvese máis falantes, senón porque aquelas persoas, aquel todo que había defender o que eu sinto no máis fondo, se adicase a iso. E non abrazase un movimento que global, esa caza de bruxas de Salem, onde eu son a acusada de practicar bruxería. E aquel movimento que eu sentía meu é un movimento que leva anos excluíndome, acusándome, ameazándome. Non sei. Esa forza que teño non é unha forza de veño aquí salvar o mundo. É todo o contrario. É unha forza moi grande para un acto moi pequeno, que é soster unha verdade. Esa saudade. Eu son herdeira doutras mulleres que viñeron antes, que defenderon a súa realidade biolóxica cada vez que se loitou polo dereito ao aborto, cada vez que se loitou contra a explotación reproductiva, cada vez que se nomeou a violencia sexual, e tamén pola súa realidade política, aquelas sufraxistas que máis que a ninguén nomearon o suxeito político para a participación en política, e desde esa saudade eu hoxe, nos meus actos pequenos, atopo esa continuidade. Non é épico. Non é épico. Condicionou a miña vida para sempre. É así. Cando eu falo no 2022, levaba moito tempo pensando como sería ese momento. Levaba tamén un tempo performando, sí? Dicindo, vou facer así, que isto vai pasar. Mas iso non pasaba. O que pasaba é que cada vez todo iso medraba máis. E tomei esa decisión, e xa está. O que quería dicir é que unha sociedade pode porse en liña con calquera cousa absurda e sin sentido, cando, por exemplo, en Galicia, a esquerda galega se abandeira deste movimento global e di isto somos nós. E daquela as persoas non queren desacatar esa autoridade. Tamén a xente pode se poñer en liña con algo absurdo e injusto e cruel cando o risco de falar é grande, cando hai un pago. Pois como o meu, que xa digo, o que pasou a nivel mundial, o meu pode ser unha tontería, pero é a miña vida, está condicionada para sempre por isto.
cando a xente non quere asumir ese risco. Cando eu digo aquel meu primeiro testemunho, non? Desde onde medra a miña historia o resto da miña vida, voulle chamar así, para poñerme dramática, porque tamén terei dereito, amósame como a presión social e esa necesidade de pertenza dá igual, por iso eu podo entender ese nihilismo, dá igual que ti admirases todas esas loitas políticas, ese exilio interior en Galicia, non? De testemunhos que sostiñan a lingua e a cultura, e cando toda a sociedade dicía que non, dá igual canto admires. Cando ti te vexas nesas, quizáis non o podes soster. E aí entra o nihilismo. Entendéchelo todo, tes os valores, pero non tes a capacidade de soster iso. Isto en Galicia é especialmente grave. Sabémolo, que o galeguismo e todas esas persoas que saen aí con pancartas, estreleiras, a Cigansino, para min amosóunolo moi ben, non? Como ten todos os valores, mais na escola acolliu isto e fixo a súa intervención sobre a infancia galega para que abrazasen unha axenda internacional por encima de todo. Por encima de todo. E sí que ás veces é como, uau, este é o mundo no que vivo, esta é a miña realidade. Teño 48 anos e a miña vida está condicionada para sempre por soster a verdade. A verdade